Estou en Vilar de Infestas, ao pé do que foi coñecida. Pode pasar, bo camiño. Por aquí pasa o camiño de Santiago. Non é unha beleza? No, en absoluto, buen camino. Buen día. Entonces, esta era a calzada 19, foi posiblemente este datado no ano 200 da nosa era ou incluso antes, este mojón, este miliario, que se indicaba os kilómetros o que ibas andando durante esa vía. Esa vía unía Brácara, Augusta, Braga, Lupus Augusta, Lugo e Astúrica Augusta e Astorga. Bien, da señalización das inscripcións que había neste miliario queda pouco. O que quedan é unhas cruces, verdad? Posiblemente unha cristianización dos cultos que aquí se facían e, ademais, neste sitio coinciden 3 parroquias, cada cruz está indicando unha parroquia. Esta se ve moi ben. Da inscripción original non queda nada. O miliario en varias ocasións foi intentado levar de aquí. Unha delas era levalo ao Museo de Pontevedra. Os veciños, como este elemento sirve de identificación, é un elemento cultural moi arraigado ao pueblo, pois se conta de que aquí rodearon con fouces, martillos, trancas, e os arqueólogos que estaban facendo o traballo de intentar levalos, pois nin siquiera, bo camiño, puderon levalos. Bueno, a oposición foi moi grande, porque é o único neste tramo que permanece no sitio original, na calzada 19. Por aquí pasa ahora, que xa decía antes, o camiño de Santiago. Rituales que se facían neste miliario. Hai a crenza popular daquelas mulleres que tiñan problemas de fertilidade de fregarse contra o miliario, e que ademais favorecía a que esa persoa tuvera ese rapaz ou esa rapaza deseado, non? E tamén contan de que cando un neno tiña problemas de saúde persistentes e que xa a medicina non daba resolto con el ou arreglado o problema, se traía o neno, se poñía sobre o miliario e parece ser que tamén tiña bo camiño, que tamén tiña problema, o sea, a capacidade de curar a ese neno. Aquí o deixo, aquí, ao pé do camiño de Santiago, no lugar de Vilar de Infesta. Un miliario de Trajano, en galego creo que se di Trajano. Curioso. Se vos gustou, dadelle o botón de seguirme ou de me gusta ou compartilos, a historia vos parece interesante. Hasta logo, grazas.